A tortilla mellor de todo Sanxenxo e Portonovo, sí. Pero que tiña de especial esa tortilla? Porque, bueno, a mí non me gusta facer patatas con huevo. Gústame facer huevo con patatas, coa cebola, e facela ben. Ostras, Isa, menuda pinta ten esa tortilla, eh? Sí, despois esa tortilla iba rellena de queso San Simón, jamón serrano, e algo por aí de marisco tamén había, que eran uns... Uns camaróns, pode ser. Que eran uns camaróns da ría. Pero como non iba a gañar esa tortilla, eso tiña que saber a gloria, eh? Sí. E que ademais non é só que gañes este premio, é que ti entras na cociña e non che fai falta libro ningún de receitas. No, para nada. E non fun a escuela, ninguna, nin fun a estudios ningún de cociña. Aprendín de miña nai, pouquiño e pouco, traballei toda a vida nas cociñas, fun emigrante a Suíza e seguín traballando nas cociñas, de hoteles, de restaurantes, de todo. E, bueno... Non hai ningún plato que se che resista? Haberá tantos, porque agora hai moitas novedades. Eu xa non estou tampouco agora o día de todos estes modernismos. A ver, o que é a cociña típica de toda a vida, pois tamén haberá algún que se me resista, pero procuro que non o haixa.